vamos a continuar con esta xornada tan interesante. Eu son María Jesús Pena, son directora do Centro Integrado de Formación Profesional A Granxa, en Pontareas. Estamos falando dun proxecto, dun evento multiplicador sumamente intelixente, pero a mí me gustaría facer, antes de empezar con esta mesa e este obradoiro debate, facer unha pequena reflexión para que non olvidemos de onde vimos, non? Porque a agricultura é o invento, o descubrimento máis importante do ser humano, que transformou a evolución da nosa especie. Entonces, xa desde o comezo da civilización comezou un proceso, digamos, incluso de menosprezo en favor de outras actividades, como poidan ser as actividades militares ou as comerciais, por poñer só dous exemplos. Pero neste senso, desde a antigüedade hasta finales da Revolución Francesa, os agricultores foron sempre considerados os estratos máis baixos da sociedade. Diría eu que un escalón por riba da escravitude, non? E no século XVIII, xa no período da Ilustración, e cando o mundo rural comeza a ser relegado por un modo de vida máis urbano, impulsado polo mercantilismo e por a industrialización incipientes, se escoitan as primeiras voces en contra deste abandono do rural. E entonces se escoitan voces como, por exemplo, de François Quesnay, que é un francés que fundou a Escola da Fisiocracia e que decía que orixinaba na terra o único xeito de aumentar a riqueza dun país, dependía dun maior aproveitamento dos seus recursos agrícolas. Había outro pensador, Benjamin Franklin, unha mente moi clara dese século, que incidía tamén na importancia da agricultura e decía que parece que non hai máis que tres formas nas que unha nación pode adquirir riquezas. A primeira, mediante a guerra, como fixeron os romanos, saqueando os seus veciños conquistados, pero é que isto é un roubo. A segunda, polo comercio, que xeralmente é engañoso. E a terceira, pola agricultura, o único medio honesto polo que o home recibe un verdadeiro incremento da semente arroxada á terra, nunha especie de milagro continuo, forxado no seu favor pola man de Dios como recompensa pola súa vida inocente e laboriosidade virtuosa. Isto o decía Benjamin Franklin. Pero este feito ves agravado pola agricultura industrial, que conlevou, entre outras consecuencias, o traslado dos beneficios da actividade agrícola hacia quen? Pois hacia os intermediarios ou hacia as industrias en detrimento dos propios agricultores, ou a perda da fertilidade dos terreos agrícolas e a contaminación do medio ambiente, que levaron, polo tanto, en consecuencia a unha maior pobreza dos propios agricultores e a un novo abandono do mundo rural e o novo éxodo tamén cara ás cidades, non? Se nos fixamos incluso na linguaxe cotidiá, se reflicte este arrinconamento do mundo rural. Por exemplo, non sei se vos percatáchedes que cando empregamos termos como aldeán, pueblerino, vilán, son termos negativos, incluso en algún momento, depende como se empreguen, incluso despectivos, diría eu. Pero en cambio, se empregamos termos como ciudadán, urbán, eso é estupendo, é positivo. Entonces, revertir esta situación, e dado este proxecto que é tan tecnolóxico, parece que a visión está cambiando ou cambiou xa, revertir esta situación é absolutamente necesario para que a sociedade recorde os múltiples beneficios que o rural aporta ao mundo cada vez máis urbano. Por nomear tan só algún dos máis importantes exemplos, temos que decir que o rural aporta alimento e auga ás cidades. Polo tanto, o que aporta é seguridade alimentaria e garante a protección do medio ambiente e incluso serve de lugar de ocio e de esparcemento dos urbanitas, non? Ou da xente que vive nas cidades. Entonces, serían estes os que non deben de esquecer nunca que o mundo urbano non pode sobrevivir sen o mundo rural. A tecnoloxía a veces tampouco sobrevive sen o rural. A tecnoloxía agraria non sobrevive sen o rural, que son o obxecto de estudo. Pero, bueno, non debemos de velo tamén
todo negro, debemos de ser optimistas, como eran pois estos da escola dos fisiócratas, e o meu modesto entender ten que haber solucións, e o meu modesto entender hai solucións de dúas índoles. Unha solución externa, o medio rural, que está representada por unha doble vertiente, que é a necesidade de valorización polo mundo urbano do entorno rural, pola necesidade de que as distintas institucións aúnen os seus esforzos para que se poida vivir no mundo rural. E hai outra solución que é interna, intrínseca ao campo, que é buscar os medios para que se poida vivir do medio rural. As solucións externas non son tema de debate hoxe, da que merezan un debate moi serio e moita atención pola nosa parte, pero hoxe non estamos aquí para eso. Hoxe estamos aquí para falar de solución aos nosos problemas, de que non podemos esperar que ninguén nos solucione os nosos problemas e nos debemos de solucionalos. Polo tanto, debemos de aportar desde o propio medio rural solucións aos nosos retos. Este proxecto é unha solución, parte da solución aos nosos retos, e comenzar a buscar oportunidades de emprego para poder vivir do medio rural. Isto é como as meigas, habelas hailas, pero o caso é dar con elas. Entonces debemos, como xa dixen antes, ser optimistas, moi optimistas. Estás a notar un cambio de tendencia en torno á visión do medio rural e da súa importancia, e debemos creer que somos quen de solucionar os nosos problemas, pois se nós non cremos nas nosas posibilidades, non podemos esperar que alguén veña a solucionarnos esa vida, non? Entonces, para todavía clarificar máis toda esta primeira parte que tivemos aquí na presentación deste proxecto e que estamos aquí neste evento multiplicador, pois vamos a continuar e les vou a pasar a palabra a Teresa Santamarina en primeiro lugar, profesora do IES de Arzúa. Teño que decir que para min é un tremendo placer que contaran conmigo para moderar a mesa, porque me encontro ademais que estou non só entre compañeiros, sino en algún caso entre amigos. Teresa pois estivo no noso centro, no CFP a Granxa, fai 3 anos, e aquí está, ora no IES de Arzúa, pois colaborando sempre, e a miña izquierda teño tamén a José Gil, que pois sin sabelo, non, pois levamos colaborando xa fai un tempo, tamén un par de anos, e nos coñecimos hoxe, o sea que a verdade estou encantada con Andrés, o coñecín hoxe e a súa aportación tamén maravillosa en este proxecto. Polo tanto, como dixen antes, paso a palabra a Teresa. Ela nos vai a falar desde o punto de vista da relación dos centros educativos de formación profesional, a relación do proxecto con KFP, con os centros educativos. Ela vai a facer tamén as súas reflexións, van a falar 5 minutos, Teresa, e cando queiras. Bueno, pois moitas gracias pola presentación, María Jesús. O punto que ven agora na programación sería as aportacións dos centros de formación profesional ao Smart Farm, así como oportunidades de novos empregos no rural. Bueno, entonces eu a verdade é que cambiei un pouco a pregunta e dixen aportación dos centros de FP, ou vou facer, como digo, un tal, que aporta ESFATE a FP, é dicir, que nos aporta este portal aos centros de FP? Vou a cambiar, non, a pregunta. Entón, así se produce unha retroalimentación. Eu creo que nos aporta moito. En primeiro lugar, para min, xa é unha excusa para dar a coñecer aos alumnos o que son as políticas comunitarias, porque a maior parte deles non saben. Falaslles da Unión Europea, de políticas comunitarias, nunca oíron tal cousa, cando é fundamental. O Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia, o PDR, pois eu que imparto formación nos ciclos de formación agraria, non coñecen, non saben o que é. Cando estamos, son os fondos que moven todas as accións e todo o desenvolvemento de innovación e de modernización no sector agrario. Entonces, a propia plataforma xa me sirve de excusa para introducir algo que é fundamental, coñecer que son as políticas comunitarias e como nos influye en todos os sectores empresariais e do mundo agrario e formativo.
O segundo punto me sirve de excusa para explicarlles que son os programas Erasmus, como é favorecer a mobilidade, o intercambio cultural, o romper con novas ideas, o poder ir a visitar outros sitios, o intercambio cultural, a cohesión, a paz, a convivencia, que estes días vemos nos medios de comunicación que Europa parece que volve a dar pasos hacia atrás. Bueno, pois estes proxectos Erasmus naceron moito para favorecer a cohesión, a coordinación e a cooperación entre os países. E xa desde o punto de vista, un terceiro punto, pois centrándonos no proxecto, me parece un proxecto moi interesante porque aplicar tecnoloxías intelixentes é necesario hoxe en día en todos os ámbitos, e en todos os ámbitos tamén inclui o sector agrario. O mundo rural, nos decía ahora mismo María Jesús, pois non ten que ser alleo, ten que modernizarse, e no mundo rural non só existe agricultura, é dicir, os que vivimos no medio rural formamos un entramado, tamén ten que haber servicios e ten que haber modernización, é dicir, non pensar só nos estudiantes de agraria, que, como decía antes algún espectador, a formación é a clave, pero temos que facer que esa formación lle sexa atractiva e queiran vir a formarse, é dicir, pero non só me formo en agraria, porque además me fago un módulo ou me fago algo complementario, pois en robótica. E eu creo que unha das conclusións que temos que chegar hoxe, desde o punto de vista dos centros de formación profesional, é a interconexión, que as sinerxias que temos e a necesidade que temos uns dos outros, e a veces o aillados que estamos. É dicir, a miña familia, a miña familia, a miña familia. Non. Unha das cousas que descubrín tamén gracias a este proxecto, pois en Francia, que creo que falou antes Andrés, é como promocionan a multidisciplinaridade, é dicir, ti conoces, sabes como son os cultivos, como se desarrollan, como temos que traballar, pero sei de robótica, fagamos sinerxias, fagamos oportunidade de traballo, vale? Entonces eu creo que esa é unha das conclusións e unhas das oportunidades tanto de traballo como desde o punto de vista de formación profesional. Isto temos que saber transmitilo aos mozos, ás mozas, aos xóvenes, pero tamén ao profesorado e á propia administración, que sexa capaz de ver isto. Os currículums moitas veces son tan pechados e tan eso que non se nos permite innovar. Temos que ir cambiando, ir mudando esta forma de traballar tan tradicional, me parece. Bueno, falando un pouco do tema este das sinerxias, a través de FP sabemos que se poden presentar proxectos de tipo formal, de I+D+I, pero creo que tamén podemos traballar de forma máis informal, por exemplo, mediante grupos de traballo, é dicir, pois igual temos aquí profes de robótica, é dicir, pois os profes da agraria que nos den esas pinceladas e facer un grupo de traballo, tamén é unha sinerxia. Despois, como desde o punto de vista de emprendemento, desde os módulos formativos de empresa e iniciativa emprendedora, me parece fundamental. É unha ferramenta para que os alumnos visualicen, digan, pois mira, pois isto creo que está sin traballar, manexo de RPAs, de drones. Fai uns anos en Pontareas tivemos un alumno de ciclo superior de forestal que era piloto de drones. Buscamos unha empresa FCT en que traballou en mapear especies exóticas invasoras e colaborou con un mogollón de enxeñeiros. Ele estaba feliz porque veía que tanto as súas capacidades como piloto como os seus coñecementos en especies lles axudaba a ese proxecto, é dicir, multidisciplinaridade, non? Que máis? Por exemplo, pois incluso facer estes proxectos de empresa ou entre distintos ciclos formativos. Oye, ti que sabes? Pois eu sei de condicións de cultivo, de necesidades, ti que sabes? Vamos a facer un proxecto conxunto. Ese tipo de mentalidade e de traballos colaborativos penso que os temos que reflexionar como centros de FP. E despois destacar dentro do proxecto ESFATE novamente o seu carácter actual, innovador, tanto desde un punto de vista da aplicación da tecnoloxía como da protección do medio ambiente, dos recursos naturais, dos recursos paisaxísticos, da agricultura, e que, baixo o meu punto de vista, como dixen antes na intervención anterior, se pode aplicar a prácticamente todos os módulos formativos, desde cando estamos facendo produción de plantas, sanidade vegetal, nos puxeron antes un vídeo co control de plagas,
fundamental, xa non tes que ir ali a contar todos os días, como íbamos antes, unha por unha, e vías o fondo da finca e decías, madre mía, e teño que ir hasta lá, pois non vou, non, porque agora temos unha cámara que me lee e me dice, e me manda un aviso ao meu móvil. É dicir, en sanidade e manexo animal, bueno, pois fundamental. Hoxe en día que necesitan os gandeiros? Necesitan que unha persona este ali, pase cada certo tempo e se axude a interpretar os datos para a súa toma de decisións. En que máis? En xestión de montes. Puxen antes o exemplo das empresas ca ubicación de madeira, ca definición de rutas de sendeirismo, co estudiar o estado desas rutas. A veces en espacios naturais, en parques nacionais, parques naturais, vas a facer unha ruta, está intransitable. Eso non pode ser. Entón, xa con sistemas destes, pois xa nos poden transmitir información. É dicir, que ten multitud de aplicacións. O reto, para min, pois facer atractivas as actividades vinculadas co medio rural. Hoxe en día non hai distancias, da igual vivir en Santiago e ter o meu socio en Arzúa, porque son 30 minutos en coche, hai móviles, hai comunicación, é dicir, o rural e o urbano tense que diluir, non pode haber esa separación. Todos temos que colaborar uns con outros e ter a mesma categoría social e cultural, porque a temos. É dicir, eu porque vivo en un pueblo, pois teño estas características, ti vives na ciudad, temos sinerxias, nos necesitamos e nos complementamos. Poñer en valor esos recursos que temos, cada vez as explotacións son maiores, de maior volumen, máis tecnificadas, máis modernizadas, e temos que darlles resposta e implicar as empresas del sector para que nos transmitan as súas necesidades. É dicir, antes comentábamos o da formación, e a formación ten que ir da man das necesidades da empresa e saber darlle resposta e que os nosos alumnos salgan e veñan motivados, é dicir, que vexan que teñen unha aplicación. Por desgracia, os ciclos da agraria, pois moitas veces non son dos máis chamativos, porque eu creo que ven vinculado a todo isto que estamos comentando, a que o seguimos vendo como algo do século pasado. Non, señores, aquí hai oportunidades, aquí hai traballo, estou no medio da natureza, estou no medio dos recursos naturais, é un traballo digno como outro calquera. Todos temos que axudar a dignificar isto, favorecendo pois estas sinerxias e estas oportunidades. Entonces, para rematar, porque creo que me estou excedendo, simplemente eso, que os centros de FP temos que facer unha reflexión, as empresas incorporalas ao noso proxecto na medida posible e ca colaboración e ca comprensión da propia administración. Non teño máis para decir. Gracias, Teresa. Entonces, ahora pasamos a palabra a José Gil. Terá tamén 5 minutos para falar, expoñer desde o punto de vista da relación con empresas. Vale, ten a palabra, José. Bien, buenos días. Bueno, a miña aportación pois aos FEIT, sobre todo a súa relación cas empresas, eu dedícome á formación, á enseñanza no Centro de Promoción Rural EFA Fonteboa. Formamos alumnos para que o día de mañán leven, pois, sean gerentes, traballen como pois capataces agrícolas ou sean pois, simplemente pois, un operario de granja, no? A parte deso, teñen moitísimas máis salidas. Teñen salidas pois con traballar nunha empresa de servicios agrícolas, podese traballar pois nunha empresa que dea servicios de asesoramento, servicios de venta de produtos agrarios. Hai moitísimas salidas. Entonces, o importante neste caso é que as empresas tamén se vayan actualizando, e para actualizalas teñen que saber que hai no mercado e que vai avanzando no mercado. Moitas veces os problemas que temos é que os alumnos fórmanse, van ás empresas a facer prácticas e encóntranse con que viron noutros lados unhas tecnologías que se poden estar aplicando aí. Hai un intercambio entre alumno e responsable de alternancia ou de prácticas que pode ser positivo para a implementación destas ferramentas. A parte deso, como ben dixo María Jesús e Teresa, pois nós temos moitísima relación en proxectos de mobilidade Erasmus, e iso permítenos que os alumnos, desde
desde a mobilidade, pois poidan ver tecnologías que se están aplicando noutros países, Irlanda e en Francia. Francia, pois como todos sabemos, ten moitísima diversificación e cada vez as explotacións están moitísimo máis centradas ao personal, vai moito máis especializado, teñen moitísimos asesores e iso implica formación. A parte deso, implica poder utilizar este tipo de ferramentas que nos permitan mellorar o traballo e facer máis atractiva a participación dos xóvenes no medio rural. Estas ferramentas, aparte de coller e permitir que traballemos dunha forma máis cómoda, fan máis eficiente a empresa. Sempre que nós vayamos a funcionar nunha explotación, a traballar nunha explotación e que iramos que sea máis eficiente, debemos buscar conseguir unha maior rentabilidade. E para iso utilizamos estas ferramentas. Por último, para non me exceder moitísimo, porque tiñamos, creo que, unha hora para facelo o grupo de traballos estes que tiñamos aquí, e resulta que vaise comendo no tempo. A maior parte dos alumnos que salen da formación, parte deles poden acabar formando a súa propia empresa e outros acabarán traballando en empresas que xa están en funcionamento. Este tipo de empresas que decimos antes tiñan un tamaño cada vez maior. Estamos falando de explotacións que ahora mismo multiplicáronse por 10 o seu tamaño desde fai 20 anos. Isto implica que cada persona que está no seu puesto se especialice e cada vez queira traballar menos. Traballar menos non é que queira traballar menos en tempo, senón quere traballar menos físicamente. Para traballar menos físicamente temos que ter tecnoloxías que nos permitan facer eses traballos dunha forma máis eficiente e máis cómoda. Para iso temos este tipo de ferramentas, consultar as ferramentas de SFAIT e poder aplicalas aquí permítenos saber que hai no resto dos países. Estamos en un proxecto a nivel europeo no cal as ferramentas que se colgan aí ou que aparecen nesta aplicación están de 4 países, pero é unha plataforma aberta, poden colaborar máis. Según me comunicaron ou está no proxecto, tamén hai interés por incluir ferramentas de outros sitios que se poidan ir aplicando, e iso é unha maneira de coller e implementar este tipo de ferramentas aos diferentes países. Creo que é unha maneira de estar actualizado en tempo, sin ter que esperar, como facía anos, que para coller e implementar algo ou unha innovación tiñas que viaxar, sempre tiñas que estar viaxando. Este tipo de ferramentas acercan máis rápido a información. Nada máis, Santiago. Gracias, José, moitas gracias. Público incondicional. Antes de pasarlle a palabra a Andrés, que é a última persona que vai intervir, quixera comentaros que ao público ides a recibir unhos posit e unhos bolígrafos pouco a pouco, mentras interven Andrés, que empregaremos a continuación no obradoiro. Entonces, dito isto, sí que lle paso a palabra a Andrés, que nos vai a facer unha aportación sobre as prioridades europeas con respecto ás novas tecnoloxías. Andrés, cando queiras. Moitas gracias. Xa o estive mencionando nas presentacións anteriores, vivimos nun contexto de cambio climático, de volatilidade nos mercados, de escaseza de materias primas debido ao crecemento económico dos últimos anos, que presentan moitos retos para a agricultura. A solución que se baralla para afrontar estes retos é ser moito máis sostenibles, producindo máis con menos recursos, non? E para eso o fundamental é manexar información para optimizar recursos e ser máis eficientes. A Unión Europea ten moi claro, e unha das súas prioridades para no eido da agricultura
é a digitalización da agricultura. Moitas liñas de axuda están encamiñadas cara a isto, non? Traballando en Esfate, intentando recolectar tecnoloxías, pois vese que a maior parte delas pois son tecnoloxías experimentais, estáse desenvolvendo moitas tecnoloxías novas, é moi rápido, todo está evolucionando moi rápido, entón é moi importante que os programas de formación en agricultura pois que sexan flexibles para poder incorporar este coñecemento, non? Veño dunha universidade grande, debido ao seu tamaño, bueno, pois, o ser grande pois, tamén che implica unha serie de limitacións, tes menos capacidade de resposta, non? A análise que quería facer eu é que no contexto no que estamos actualmente, onde todo evoluciona tan rápido, aparecen tecnoloxías novas, tamén temos presións debido ao cambio climático, a que temos que andar cambiando constantemente de maneira de producir, debido ás limitacións que se nos impoñen, pois é importante que sexas flexible para dar resposta a todos estes retos que se presentan. Bueno, como dixo Teresa, da transdisciplinaridade, a universidade e a reenseñanza reglada pois debería de mirar como adaptarse a todos estes cambios de maneira rápida para que a formación que ofrecen pois non se quede obsoleta. Bueno, esta é a miña reflexión para o debate. Andrés, moitas grazas. Entonces, unha vez que tedes todos os posit, un bolígrafo e se levantaros da cadeira, a idea é que escribades unha idea sobre este primeiro punto do debate. Habrá dúas persoas con micros que se acercarán a vos, o sea que vos non vos levantedes en ningún momento. Entonces, pois toda esa idea, esa reflexión que queirades apuntar, pois vos iremos pasando a palabra, non? Mentras pensades o que ides a poñer, únicamente pois recoller un pouco como reflexión final do que se escoitou tamén agora pola mañán, pois gostaríame centrar este punto no aproveitamento das novas tecnoloxías nesta busca de novas oportunidades de emprego, é dicir, que dirixamos hacia aí. Debemos de ter en conta, entón, que vivir e traballar no campo non ten que implicar vivir e traballar como vivían os avós que vivían no campo, non? Senón que estas novas tecnoloxías poden e deben aproveitarse tanto para mellorar a produción en calquera dos distintos sectores productivos ligados ao mundo rural, o sector agrícola, gandeiro, forestal, medioambiental, etc. Así como para mellorar canles de comercialización e comunicación con potencial clientela tamén. Decir que me gustaría tamén, que defendo aquí a produción ecolóxica, teño que facer a miña aportación puntual, que tanto a produción integrada como a agricultura ecolóxica en particular baseanse no aproveitamento do coñecemento científico, precisamente. É dicir, a agricultura ecolóxica non se basea en non facer nada, senón que se basea no aproveitamento do coñecemento científico e das novas tecnoloxías, tal e como vimos nos exemplos moi ben explicados anteriormente polo profesor da EFA e tamén por Andrés, non? Entonces, todo isto sempre nos permite buscar un desenvolvemento sostible e mellorar os procesos productivos. Entonces, xa vimos aí diferentes exemplos, emprego de sensores, de drones, de robots, de todo isto. Se queremos vivir no campo, as empresas teñen que ser rendibles e, polo tanto, debemos conseguir e obter beneficios nas nosas producións. Isto implica, por unha banda, que consigamos un maior valor engadido mediante a transformación dos nosos produtos ou mediante calquera outra cousa que permita esa valorización. E, por outra banda, debemos de conseguir unha maior comunicación cos posibles clientes.
Entonces, mellorar o marketing, e me gustaría entón, como reflexión final, que todos apuntamos en algún momento, que teñades esa visión holística do tema, é dicir, un conxunto, a compartimentación dos sectores, o forestal por un lado, o agrícola por outro, o gandeiro por outra banda, a comercialización por outro. Pode ser moi interesante para analizar problemas, pero as solucións son moito máis integradoras e son máis solucións cando se combinan todos os sectores dos distintos ámbitos. Entonces non debemos de esquecer que tamén a educación ambiental, por exemplo, tamén un servicio do rural e tamén un servicio que se presta á sociedade. Tendo toda esta visión e recollendo un pouco todas estas impresións que ao longo da mañán pois se foron sacando, esperamos agora que vos pois refritades nese posit a vosa idea. Os pasamos o micro cando levantedes a man e bueno, vos mismos. Non vexo ningunha man, a ver algunha reflexión por aí. A primeira reflexión que imos a facer, entonces, vamos a centrala sobre a aportación que a fixo Teresa, unha primeira tal dos centros de formación profesional, isto no Smart Farm, no proxecto. Ali? Perdona, sí. Non crees sinceramente que se vos decides que o rural está sendo despoblado, non? Ti non crees sinceramente que se cada vez ven máis xente por rural, ao final o rural vais a acabar convertindo nunha cidade e vamos ter un problema ca despoblación das cidades? Quen quere contestar a esta? Quen quere contestar a isto? Quen quere? Andrés? Contestas ti? Contesto eu. Eu creo que pensar que o rural se vai convertir nunha cidade é bastante utópico, porque hai un montón de teorías económicas que dicen o contrario, non? O coñecemento, o poder económico tense que concentrar polas economías de escala, vamos, porque así é moito máis eficiente producindo. Bueno, eu non son tan optimista, eu penso que a mellora das novas tecnoloxías o que vai convertir o rural na granxa do Facebook, vamos, agricultores que dende unha cidade onde realmente teñen servicios, acceso a mellores condicións de educación e mellores servicios, pois vai poder controlar a súa granxa a distancia. E o rural vai estar poblado de robots e de maquinaria, vamos. Xa sei que é unha visión moi pesimista, pero penso que é claro que tendemos. E máis, a poboación mundial cada vez se está concentrando en cidades, isto vai facer que aínda esteña máis desvinculada do rural. E se vemos países que xa sufriron a industrialización dende finais do 19, como Holanda, e ves a visión que teñen do rural nese país, e aplicamos aquí, bueno, podes discrepar se queredes, pero esta é a miña visión, a miña opinión personal, non... Os agricultores son máis empresarios que xente que vive no rural. É máis, teñen unha rede de transporte tan boa que está nunha cidade en nada. Despois ves a actitude da xente que vive nas cidades holandesas con respecto ao rural, e xa teñen un termo que lle chaman a horsification, o sea, a cabaleirización do rural, é que a xente da cidade ten unha imaxe bucólica e recreativa dese rural e compran fincas agrícolas simplemente para ter cabalos nelas, porque lles gustan. Entonces, como... Sí, pagarán unha burrada por unha parcela. Bueno, eso tamén vai enlazado con outras problemáticas, como a xentrificación, é dicir, que che ven un urbanita vivir ao lado da túa explotación, que vai demandar, que non ten, que ten os hábitos de cidade, empezas a queixar polos olores dos xurros que botas, empezas a queixar polo ruido do teu tractor. Ese urbanita ten moito máis poder adquisitivo que tes tú a hora de competir con el para ter acceso á terra, e vai acabar desplazando a actividade agrícola. Bueno, é todo moi complexo, non? Pero a miña reflexión é que no futuro poida que non haxa tanta xente no rural, e o rural vai ter que dar resposta a demandas urbanas como que tamén un espacio pois recreativo para xente que vive nas cidades,
bueno, a xente que vive nas cidades, estar máis desconectada da actividade agrícola, pois vai ter unha idea idealizada, vai ter unha imaxe idealizada dese rural e vai empezar a demandar outros servicios, como, por exemplo, a conservación da natureza, a ecoloxía, non? E, bueno, esta é a miña reflexión. Non sei se queredes engadir algo máis. Queres engadir algo? Pues... Bueno, eu creo que o ideal sería o que di Antonio. Creo que sería o ideal. Agora, creo que a realidade sí que é a que dice Andrés, vale? Vamos máis hacia aí, se vamos vendo pues, os países, o resto de países europeos, agora falaba pues, de Holanda, Bélgica, pasa exactamente o mismo. O precio da terra estamos falando de que ronda os 90.000 euros hectárea en algunhas zonas. E iso é pola competencia que hai por o tema de comprar a miña finca para ter un cabalo. É dicir que o mercado da terra casi está imposible. Nós de momento aquí non sufrimos eso. Deberíamos coller e tender máis a introducir a xente das cidades no rural. Pois sí, pero vámola a introducir para que veñan a respirar aire puro, para que veñan a pasear, eso, pero introducila para que veñan a traballar físicamente, creo que cada vez vai ser menos. No, a pasearse. Temos algunha cuestión máis? Por ali levantou a man. Sí, va asociado un poco a la de mi compañero. Es el tema de que si en el rural se tiende, porque lo que se está apoyando aquí un poco es la robotización, la industrialización del rural, y yo digo, si también se industrializa, se convierte realmente en maquinaria, industria, tal, al final el rural acabaría perdiendo su encanto, ¿no? Debedes perder encanto rural. Todo o mundo mira para min. Sí, igual que perdeu o encanto o rural na revolución industrial nos países máis industrializados. En Reino Unido, que é onde empezou todo, pois houve unha drenaxe da xente do rural para as cidades. Moita xente pregúntase por que se come tan mal en Inglaterra? Porque se perdeu a tradición rural, e incluso a de cociñar, simplemente por eso, por esa drenaxe que houve. Bueno, eu penso que hai que prever isto e mirar que alternativas ofrecemos, pero bueno, ao longo da historia a sociedade foi cambiando, foi tendo prioridades diferentes, foronse perdendo tradicións pasadas. É un proceso ao mellor non desexable, pero que existe, e hai que mirar como facer frente a iso, non? Temos algunha... sí, continúa. Ya la última. Y no tenéis idea de cómo se podría mejorar en este aspecto para que realmente no se perdiera, ¿no? Lo que es el rural en sí. José Gil vai a contestar. Mira, eu realmente o que se expuxo xa aquí co SFAIT non o vexo como que queremos industrializar, robotizar o rural, senón que o que se busca é temos que centrarnos máis nos beneficios que nos pode aportar. Reducción de aplicación de fitosanitarios, control por GPS na aplicación de abonos, agricultura intelixente. Este ano xa vimos algo sobre o tema de sembrar maíz con agricultura intelixente, vale? Con máquinas que van sembrando por GPS e poñen a semilla naquelas zonas onde se pode producir máis con maior ou menor densidade. Eso que visión hai que facer? Pois hai que facer unha visión de que mellore as condicións medioambientais do noso entorno. Os FAIT non ven a sustituir a unha persona, o que ven é a facilitarlle a vida no medio rural. Iso é o que debemos ver. Cando vemos, por exemplo, esta persona que salía, que pasa non me acordo ben da aplicación, unha aplicación que explicou aquí Andrés, pois este señor que estaba ali controlando todo, decía que lle facilitara moito a vida, e a das trampas, por exemplo, que explicou José Manuel Campos, el agora non se dedica a pasear pola parcela, non? Pois iso é facilitarlle a vida a un ganadero, non é decir vamos a eliminar o ganadero. O rural, o SFAIT e os robots e todas as ferramentas que podamos aplicar teñen que ser para que o rural este mellor cuidado, non abandonado. A miña visión. Hai máis preguntas? Alguén...
Hola, hola, buenos días. Soy Marlene Anaya, soy una profesora de un centro que no me HDs aquí, que somos do Centros de Formación e Experimentación Agroforestal da Consellería de Medio Rural, que tamén impartimos formación de agrarias. No caso do meu centro, que somos un centro pequeno de 100 alumnos e alumnas, impartimos grado medio de xardinaría e floraría e grado superior de paisaxismo e medio rural. Entón, agradecemos o convite. Normalmente non temos moita voz no que son os grandes eventos da Consellería de Educación e, polo tanto, para min é moi importante estar aquí e poder que me dedes a voz e poder falar con respecto ao proxecto. Bueno, mira que sou un docente, esta audiencia impone un pouco, pero vamos alá. Dende que empecé a escoitar toda a exposición sobre o proxecto superinteresante, o que máis me chama a atención, bueno, é que é un evento multiplicador. Eu imagino que como evento multiplicador pois ten un obxectivo de ser coñecido, difundido e, por suposto, aplicado nos distintos centros de formación de FP, non? Entón, o que teño son unhas observacións con respecto ao proxecto dende o meu papel de docente. Son xefa de estudos do centro, teño que ver cas empresas, ca FCT, porque o meu centro é moi pequeno e ali facemos todos de todo, e despois son a profe de empresa iniciativa emprendedora. Entón, vou ler as reflexións que fixen, porque o proxecto en sí, para mí, xa é unha acción innovadora e que ten un efecto disruptivo ca dinámica que alguén xa comentaba dos currículos pechados. Ti comentaches eso, eu estou completamente de acordo, porque se nos regimos por unos decretos, por uns currículums, cumplimos uns tempos, unha planificación, quedámonos por fora das actualizacións. Entón, temos que facer ali, trampear un pouco para poder estar ao día cas innovacións. En primeiro lugar, as persoas que impartimos, en segundo lugar, as persoas que se forman connosco, non? Eso por unha banda. Entón, claro, a mí me parece que a aportación do proxecto é que xa nos está poñendo ali nun momento moi actual. En segundo lugar, claro, esto decía que me chamaba a atención o de evento multiplicador. Eu que vexo é que cando chegamos aquí ao evento multiplicador, agás as persoas que estiveche de Salinas, entre teas do proxecto, vexo, intúo unha grande cantidade de traballo inxente que fixestes para poder traernos isto aquí. Eso nos sitúa, ou a mí me sitúa nunha primeira fase. Entón, as preguntas xúrdenme a partir desa primeira fase. Cal é a continuidade do proxecto? Sei que non é para que vos responde, son preguntas que me fixen eu mentras vos falabades. Cal é a continuidade dese proxecto? Como se vai facer a xestión deses contidos? Quen vai alimentar? Bueno, xa dixestes que se podía entrar ali e se podía alimentar, incluso se pode avaliar, estupendo, pero nun posible escenario de futuro con respecto a este proxecto, haberá unha medición do efecto desta plataforma? Poderemos en algún momento xuntarnos de novo, ainda que non sexamos estas mesmas persoas, porque estes rapaces e rapazas xa estean incorporadas no medio rural ou no mundo laboral, xuntarémonos de novo para decir, aquel proxecto europeo que ben funcionou, tivo unha continuidade. Por outra banda, recollendo aquelas inquedanzas das persoas que dicen, será que imos robotizar o mundo rural? En que o vamos convertir? Vamos convertirlo en algo completamente distinto. Quero rematar a miña reflexión con isto. O mundo rural galego non é solamente productividade nos termos agrícolas, nos termos de rendabilidade por unidade de superficie. O mundo rural galego ten non me gusta a palabra activo, pero vou dicirlo así, ou ten unha enorme riqueza que é o seu patrimonio inmaterial. Vamos perder identidade
a xente galega. Eu non son galega de nacemento, pero son galega de adopción, por esta mestura da emigración. Estou temblando. Vamos quitarlle esa identidade, esa singularidade ao mundo rural galego, que é unha das súas principais riquezas. Seremos quen de incorporar estas tecnoloxías de un xeito tal que non prime a rendabilidade, que non prime o coste en relación co beneficio económico, sino que lle podamos dar unha dimensión social e ambiental. Penso que ali hai un enorme reto tanto para as persoas que exercemos a docencia como para estes cidadáns e cidadáns do presente e do futuro. Grazas. Moitas grazas. A contestación, a resposta sobre a continuidade do proxecto, quen vai alimentar isto, se podedes... Despois pode puntualizar algo máis aquí, Andrés. O proxecto SFATE xa ten unha relación... Hai outro proxecto que tamén se está implementando, que ainda non terminou, que se chama Agridemo, que é granjas que son representativas e que poden recibir, por exemplo, moitas visitas, e que fan actividades e son divulgadoras e difusoras das súas boas prácticas. O SFATE xa tería aquí un enfoque, porque se van collendo estas granjas, estas explotacións, collen ferramentas que aparecen aquí no SFATE, e despois son granxas representativas que van a visitar moitísima xente, porque aquí en Galicia, ahora mismo granxas de leite competitivas, podemos estar falando de unhas 5.000, granxas en total sobre unhas 9.000, desas 5.000, aínda que solamente sean 100 ou 200 granxas que sean representativas e que poidan coller e meter algunhas destas ferramentas, creo que xa é unha maneira de dar difusión, continuidade e divulgación ao proxecto SFATE. Perdón. Non sei se queredes puntualizar que das preguntas que facía a compañeira de quen vai alimentar, non, e avaliar tamén. Podo contestar eu, perdón. Sí, perdón. Non estou na mesa, pero estou na coordinación do proxecto e ao mellor en eso sí que lle podo dar unha resposta. Perdón. Era en relación a continuidade, bueno, a nivel, digamos, de organización, efectivamente, un proxecto Erasmus non está financiado para que se remate e quede xa aí e se acabou, senón que sea o punto de partida ben de outros proxectos e despois a forma de nos implementarlo, é dicir, o meu compañeiro antes presentou aí bueno, pois que se van a recibir pois todo tipo de comentarios ou que nos envíen novas ferramentas, porque pensemos que isto vai a unha velocidade tremenda, entonces ao mellor dentro dun ano algunha desas pois pode xa non ser, esa pode quedar case, bueno, non digo obsoleta, pero case. Entonces, para a incorporación nós temos previsto que o noso personal, hai personal do proxecto que se vai a dedicar a incorporar e a, digamos, actualizar toda esta información na web. No proxecto está escrito que como mínimo 5 anos despois. A idea é que en 5 anos isto xa teña unha dimensión o suficientemente grande como para que poda seguir alimentándose de un xeito, digamos, casi sistemático. É dicir, que en ese caso sí está previsto na propia candidatura do proxecto, a nivel de como se vai organizar. Decir tamén, non sei se que vai pola mesma línea do que aportaba Gil, todos os países europeos participantes, todos os socios, fixeron unha presentación da implementación do proxecto. É dicir, podo vos adelantar que, por exemplo, as cámaras de agricultura, que non é que sean especificamente centros de formación de FP, pero si traballan cos asesores e si traballan vinculados tamén aos actores dos centros de formación existentes no territorio, eles o que están en programas Horizonte 2020, que son programas dunha dimensión e con un orzamento moitísimo maior que o que pode ter un Erasmus, e que este proxecto lle sirve como punto de partida ou como unha parte deses outros proxectos vinculados ao que é a agricultura intelixente.
No caso de, por exemplo, Eslovenia, están a constituir un hub, o que se chama un traballo xunto cos actores locales do territorio, e este proxecto, esta ferramenta, van a incorporar a este hub, por exemplo. É unha forma de alimentar outros proxectos e ao mesmo tempo de mantela viva. E o mesmo vaise desde a universidade, por exemplo, en Alemania, o que se vai é a trasladar a todos os centros de FP, os centros de formación, no rural, porque a Universidade de Marburg en sí o que traballou moito foi sobre a avaliación do proxecto. Entonces o que se fai é sempre extensible, é dicir, hai que incorporar ao propio proxecto a forma e a maneira de, digamos, de implementalo. Non foi digamos, o azar o feito de que a Consellería pilotase este proxecto. É dicir, ten a dimensión suficiente como para establecer a través de toda a rede de colaboradores e de centros a comunicación, a difusión e a implementación do proxecto, dos resultados. Non sei se contestei con eso, perdona. Moitas grazas. Hai xente que necesita sair a 1:30, hai alumnos, me parece que a 1:30 necesitan salir. Se alguén pois o precisa, pois lóxicamente sale. Vamos a ir pechando xa de forma máis rápida o que queda. Lle vamos a pasar a palabra moi rapidamente unha intervención aquí. Bueno, xa son veterano, pero nací na aldea, criei-me na aldea, acompañei segando a man, ou sea, vivín todo ese proceso, non? Entón creo que houve intervencións moi atinadas, pero hai unha reflexión que eu me fago. Todas estas cousas ao que contribúen non é a morte do rural ou a convertilo en zona urbana, senón a dignificación do traballo no rural. E desde esa perspectiva de dignificación pode vos parecer unha parida, pero vos diredes o que opinades. Ocurríaseme que probablemente en todas as webs dos centros de formación agraria podría aparecer algo así como Galicia Capital Aldea ou ben Galicia Aldea Global. Vai na línea de recuperación e de incorporación á cuarta revolución industrial. E, por último, quería dicirvos que o ano que ven, CECE, a que eu represento neste caso, vai celebrar o Congreso Nacional aquí en Galicia, probablemente na Coruña, e ten como referencia o tema de como educar nun contexto de cuarta revolución industrial ou de a inteligencia artificial. Levo de aquí como proposta o trasladar ao comité organizador de que a FP este tamén presente nese congreso, porque estades traballando na línea do que realmente pretendemos para a educación. Moitas gracias. Moitas grazas. Moitas grazas pola intervención e pola invitación que chega a todos nós. Vamos a continuar entón de forma moi breve para poder finalizar as seguintes preguntas. Falando antes de robotizar as granxas e tal, eu vexo que pos un robot ou dous, donde antes había 2 mulleres ou 2 homens moxindo nas vacas, agora só hai un técnico pos 2 robots. Eso non é perder traballo, basicamente. Gil. Contesto eu. Non, eso non é perder traballo. Houbo a semana pasada, ou fai 2, houbo unhas xornadas de Seragro en Lugo. Facían un estudio sobre a diferencia entre o máis eficiente, que era ou un robot ou unha sala de ordeño. Eficiencia, rendemento, que era mellor colocar nunha granja, non? Entón, ao final, salía que un robot non generaba menos traballo, generaba máis traballo mental e menos traballo físico. Entón, os robots non che eliminan personas, o que fan é non facerche duelo lombo. Entón, vas ter que levar datos, vas ter que controlar todo igual, e vas ter que estar moito máis pendiente del, pero é outra maneira de traballar. É o que decía aquí, bueno, pues, que decía que dignificar o traballo.
Iso non quere decir que aquí José Gil estea de acordo co robot, vale? Do robot de ordeño, digo. Con outro tipo de ferramentas sí que estou moi de acordo. Agora, co do robot ten ainda moito que mellorarse, pero a moita xente en zonas onde a mano de obra é excesivamente cara, bueno, pois entonces sí que é por un tema laboral. Non, é porque a mano de obra, o traballo físico, costa diñeiro. As explotacións teñen que ser eficientes, vale, para vivir no medio rural. Entonces, o que se busca é algo que sustituya o que che facilite o traballo. Un robot, ahora mismo aquí en Galicia, xa está estudiado que a súa rentabilidade é baixa, de momento. Pero facilita o traballo. Podo matizar algo, además vai acompañado de tamén formación, é dicir, vai a ser vais a ter que estudiar máis datos e vas a ter que estar máis formado. Polo que vexo tamén, porque facías unha pregunta, antes diso Andrés fixe unha intervención que creo que é moi importante, no medio rural a parte femenina tamén se marcha, e moita parte que falamos que se fai de musido estaba en manos do sector femenino. Polo tanto, tamén favorece o que non haxa unha separación de xénero, é dicir, porque se solamente queda un xénero, o masculino, nunha comarca, esa comarca acaba desaparecendo, co cual o dignificar o traballo, o facelo máis agradable, pero tamén con máis formación, pois é positivo neso, é unha aportación. Vale. Continuamos, sí. Pregunta por aí. Hola, bueno, a raíz de esto facer un pequeno comentario de que en realidad a tecnificación do agro o que vai a permitir, a parte da dignificación da profesión, é que o agricultor non este esclavizado da explotación, que o agricultor tamén teña tempo libre, que o agricultor tamén poida, pois, como víamos nalgún vídeo dai da páxina, que poida estar no súper, que de repente enfrían as condicións climáticas e que poida acondicionar a granxa para que os porcos non pasen frío sin deixar de facer a compra. Entonces, eso tamén é dignificar o traballo e a rentabilidade da explotación, porque a persona que se dedica a eso vai a ter máis libertad, vai a ter máis oportunidades e vai a poder dedicar na evolución. Dice que o descubrimento do lume foi moi importante porque ao facer lume diante da entrada da caverna podían descansar e dormir mellor a población que había dentro. Entonces, o descanso e a facilidade de traballo para o mundo agrícola tamén vai facer que sea máis atractivo e máis rendible o feito de ser agricultor. Moi ben, moitas grazas pola intervención. Continuamos con algunha pregunta. Eu era para facervos unha pregunta moi breve que só tendes que responder un dos catro, ou os catro igual, dando cada unha a vosa opinión se queredes, só dicindo sí ou non. Tipo onte no exemplo de que, por exemplo, unha familia ou un home ou unha muller que traballe, que está, por exemplo, no rural traballando nunha explotación de leite. Se decide ese empresario quitar a muller e poñer un robot, o robot vai facer o traballo da muller. A muller ou o home vai ter que marchar, vai ir ao par e vai ter que marchar para a cidade a buscar traballo, porque na aldea non hai máis traballo onde mirar. O robot ese está favorecendo traballos na cidade, non está favorecendo no rural, porque o robot non se fai nunha empresa do rural, fai normalmente en polígonos industriales nas cidades. Entón ese tipo ou tipa teria que marchar para o rural buscar traballo porque na aldea quitoulle un robot. A pregunta para sí ou no, concreta, cal é a pregunta para sí ou no? Se quita o traballo ou non, é o que queres preguntar, non?
Non sei quen quere contestar, si ou non, que a resposta o que el tal. A ver, eu creo que No. No. Quita traballo físico. Parece que fixen aquí de abogado do diaño falando do futuro do rural. A ver, estou falando dunha posible tendencia que creo que é bastante factible. Outra cousa é as políticas que se implementen para intentar previr que o rural sexa un deserto cheo de tecnoloxía, non? Grazas, Andrés. Vamos un poquinho mal de tempo, entonces vamos a intentar rematar con algunha pregunta máis que haxa xa do final ou nos a rematamos. Grazas, María José. Rematamos temos porque aquí o tempo se nos foi. unha última contestación para xa dar por finalizado o debate. Pasolle o micro a José Campos. Esta é un pouco en resposta a Bellón, vale? Que é unha pregunta que discutimos moitas veces na aula. Se as novas tecnoloxías ou todo o que é a industria 4.0 vai generar máis paro, é un pouco a dúda de Bellón. Eu sempre digo o mesmo, é dicir, todo o que as novas tecnoloxías van significar un cambio de traballo, é dicir, vai facer falta cada vez menos man de obra non cualificada e máis man de obra cualificada. Todos os xóvenes que estades aquí ides ter que ou ter formación ou senón burros de carga, como digo na clase, non fan falta, cada vez menos. Se van a sustituir por robots. E vai facer falta xente que pense, xente non especializada nunha área, senón con altos conocimientos en moitas áreas. E que poidan utilizar o Big Data, utilizar robótica. Fará falta, por outro lado, especialistas en programación, pero na agricultura non ides ser só gandeiros, ides ter que ser analistas de datos, gandeiros, ter conocimientos un pouco de todo. Vale? Por lo tanto, genera paro? No. Vai generar moito empleo. Se facemos un exemplo con informática, con internet, a cantidad de empleos que hai hoxe en día na xente que leva redes sociales e todas estas cousas son empleos que hai 10 anos non existían. E hai miles de personas traballando neso. O mesmo pasará en calquer sector que se robotice, informatice e demais. Moitas gracias pola intervención. Chegamos hasta aquí, final deste debate tan interesante. Gracias aos componentes da mesa, Teresa, José Gil e Andrés García. Bueno, hasta vernos todos noutra ocasión tan enriquecedora como esta. Un abrazo.